É Nadal. O momento no que o extraordinario se coa nas nosas casas. Da igual o escondidas que estean. Aquí vive desde hai 30 anos Elena Aramendía, unha das últimas fareiras de Galicia. Soy farera porque tenía un tío farero. Mi tío dijo que era una posición muy difícil para las chicas y entonces me salió la vena, estudié y aprobé. Así empezó todo. Unha muller valente que se enfronta cada día e cada noite cos temporais e co mar. Uno se siente pequeñito porque cuando te ocurre algo en un faro tienes que ir, aunque sean en las condiciones más adversas. Unha muller normal que se enfronta cada noite e cada día coa soidade e cos recordos. Conocí a mi marido, nos casamos, tuvimos aquí a las niñas y claro, venirte aquí echas de menos mucho a tu familia. A tus hermanos, a tus padres, que no ejercen el papel de abuelos. Mis hijas, las dos están en Madrid y las echo mucho de menos, pero igual que yo me marché de casa, pues ellas se han ido de la suya, claro. Por iso merecía un agasallo de Nadal que sempre estea ao seu carón. ¡Sorpresa! Hola, mamá. Hola, hija. Hola, hija. Ay, cariño, por fin. Bueno, ven, que tenemos una sorpresa para ti. Una sorpresa. ¿Y qué sorpresa me vais a dar? Coas súas fillas Celia e Matilde e o seu marido José Emilio, mercamos varias estrelas de verdade e bautizámolas con palabras. Oh, qué bonito. Pra que xuntas formen unha mensaxe escrita no ceo pra sempre, pra que Elena poida vela cada noite e lembre sempre a maravillosa luz que lles dá aos seus. Que te queremos mucho, mamá. Que ya lo sabes, pero... Yo a vosotros más, siempre, siempre más. Con Abanca, este Nadal as luces non só se acenden na árbore, tamén no ceo. Entra en navidad.abanca.com e felicita ti tamén o Nadal con estrelas. Abanca deséxache bo Nadal.